Onde crees que habita Deus? Deus está conosco en Sión. Atopar a Deus en Sión é o camiño para recibir a vida eterna. Entón, onde está Sión? Isaías capítulo 33, versículo 20. Velai Sión, a cidade da nosa solemne asemblea. As festas de Deus son o sábado, a Pascua, a festa dos ácimos, o día de resurrección, o día de Pentecoste, a festa das trompetas, o día da expiación e a festa dos tabernáculos. Sión é a Igrexa de Deus que garda estas festas.